tivera visto o testamento. Ai, Monchiño, non sabes quen morreu. Morreu Pilocha de Couto. Non somos nada. Como quedou esa familia? Destrozada. A pobre marchou sin facer testamento e agora os fillos están pelexando entre eles como cans pola herdanza. Talle moi bien, home. No que carallo, quen lle mandou ter tantos fillos e acumular tanta riqueza? Vai tomar polo saco. Monchiño, temos que facer testamento nós, Sí, testamento. Pois que, xa sei, tío que queres é vestirte de gala para ir ao notario de paseo. A la verga. Que non, home, non é por iso. O día que faltemos nós, non quero que anden os nosos herdeiros a pelexar por aí. Herdeiros? Pero que herdeiro? Mira, se o único fillo que temos é Kevin. É que temos para deixarlle nada, non temos nada. Temos un coche. Un coche calquera día xa levan de tráfico por impago de multas. E a casa? A casa nada, nós o único que temos en propiedade é unha hipoteca, Elvira, que por certo é como un porco. Canto máis cartos papa, máis grande se vai a condenada. Ai, sí. E a finca? Que me dis de recollida? Tens razón, a miña finca recollida. Coñecedes, non? Se vos digo a verdade, nunca pensei na recollida como nun patrimonio, non. Para min sempre foi máis unha carga, máis convén. Vai ser unha liberación poder desfacerme dese peso cando morra e pasarlle o marrón ao meu Kevin. Eu non quero esa merda de finca, non vale para nada. Eso dilo agora, home. Pero cando leves por diante un ciclista co cual e precises un sitio discreto onde enterrar o corpo, xa verás que servicio bárbaro che vai fazer. Pero para que me contes todo isto? Bueno, pois para que saibas o que che vai quedar cando eu morra. Vas morrer? Algún día morrerei, non? Como a todo o mundo, digo eu. Non sei, Eu non teño tan claro que todo o mundo vai a morrer, Non contaba eu con este debate, carallo. A ver como yo explico. A ver, Kevin José, antes ou despois todos temos que morrer, meu home. É a lei de vida. A ver, iso non o vou a creer ata que vexa que todos estamos mortos. E para ver que todos estamos mortos, eu teria que estar vivo, entendes? Entón, o de que todos estamos mortos é unha suposición indemostrable baseada na estadística, entendes? O que tal traballan as cabezas intentando refutar as miserias inherentes á condición humana. En fin, leira para Kevin. E agora, xa que estou embalado con isto do testamento, vou seguir co reparto. Don Anselmo, esta caixa de ferramentas foi o único que me deixou o meu pai, o defuntiño de meu pai. Está como a nova, prácticamente. Aquel moi amigo de traballar non era. Por Dios. Agora, gustaríame que vostede quedase con ela. Caramba, Moncho. Grazas, moitas grazas. Vou na guardar agora mesmo no garaxe. Non é para que quede con ela agora, é para cando eu morra. Non, mellor quedo con ela agora. Non vai a ser que morreu antes que a ti e quedes con o meu cacho, verdade? Malo será que morra vostede antes que a min, Dios non o queira. Desde logo sería horrible, pero podería pasar, Moncho. A vida ás veces é moi injusta. Isto así. Bueno, pois nada, quede con ela logo, pero coide, por favor, coide. Xa sei que non é moita cousa, pero para min ten un gran valor sentimental. Non, é material tamén. Seguro que consigo 20 euros por ela no Cash Converter. A caixa de ferramentas de papá doada en vida a don Anselmo para que empeñe por 20 euros. Lección importante. Non deixar que a xente quede coas cousas ata que se confirme a miña defunción. A ver, Lino, a ti que és moi amigo das troitas, vouche deixar a miña cana de pescar. Carallo, Esa cana é unha merda. Ademais, estás cachada polo medio. Tan repugnante é, meu home. Pois ver, escolle ti, que hai meu que queiras quedar con el. Home, aí non hai moito que pensar, Eu quero a túa Jenny 9000. Sí. Pois polo carallo arriba vas quedar. Non quero que outro home poña as mans enriba da miña desbrozadora. Normal. Pois entón quero a túa Biblia do Depo. Tampouco, home, imposible. Ese libro ten un valor incalculable. Está firmado por Jukic, amigo, Jukic. E non o Jukic que caeu en desgracia despois de fallar aquel penalti, meu pobre. Non, polo Jukic que non fallaba un penalti na vida. Ai, Mancho, daquela escoita unha cousa. Que vas facer ca Biblia máis que a desbrozadora cando morras? Quer vas levar contigo para a tumba ou que? Home, claro.
como os faraóns exicios que levaban os seus tesouros á tumba para poder seguir gozando deles na outra vida. Manolino, pa ti xa toparei algo, vale? Agora vamos con Puscas. Ti que queres que che deixe, Pusquiñas? Home, eu con que me deixes Elvira xa quedo contento. Non te vou deixar a Elvira, payaso, é a miña muller. Por que non? Home, eu necesito unha muller que me limpo o bar e que me faga de cociñar. A parte sexual xa falaremos. Con tempo e con roce, pois seguimos vendo, mas ela. Non, ti por pedir que non sexa. Vale, vale, Elvira. Ollo, pero só se ela está de acordo, eh? Bueno, carai, xa estamos con condicións. Es ben negociando. Elvira para Puscas. E Alino creo que lle vou deixar as cartas que me cheguen cando estea morto. O que lle gusta a ela a correspondencia allea. Bueno, penso que xa está todo. Agora, de cabezas ao notario a facer gasto. Elvira, o traxe dos domingos que imos ao notario. Chíspate con a desgraciado, pasa! Pasa! Que vergonza, señor, que vergonza me fixo pasar este desgraciado. Pero que pasou? Que pasou? Que pasou? Sabe o que fixo teu pai? Deixoume no testamento de herdanza pro taberneiro. A ver, cariño, xa te expliquei 1000 veces, muller. Quedas con el só se ti queres, é que ninguén te obriga. Queresme menos que a desbrozadora que o libro do Deportivo, que pediches que os enterrasen contigo. Vale, pero o testamento pódese modificar, ainda estamos a tempo, Se queres que te metan comigo no cadaleito, métente, que hai sitio pa... Jortolio, a ti matarte era pouco, Moncho. Papá, se queres a miña humilde opinión, eu tamén prefiro que deixes a mamá con Puscas. E non que a enterres contigo. Papá, enterrar a un vivo con un morto é algo que non se debería de permitir. É algo que debería de estar prohibido. Pois mira, tes razón, nené, tes razón. Ter a tua nai berrándoche na orella durante toda a eternidade é un castigo peor que as torturas de Fumanchu, carai. Eso non lle desexo nin a Mouriño. E despois din que facer testamento evita moitos problemas. Error. Mentira cochina. O que fai é crealo. Así que xa sabedes, amigos. Gastade todo o que teñades en vida, que para a pataqueira non ides levar nada, nada. E se queredes deixar algo aos herdeiros, ido ao banco, comprados unhas preferentes, se veredes como ninguén vai querer rifar por elas. O chupón. Como puxen todo, non? Ai! Amén! Ai! A ver, por aquí. Que? Outro susto? Sí, pero este foi criminal, Pois deixa de ver películas de medo e apaga a tele, que queremos dormir, paspán. Vale. Au. Uah. Seguro que pensades que esta historia vai de aspiradoras asasinas. Pois non. Vai de outra cousa que nada ten que ver. Eu non sei se foi un cortocircuito ou chires que lles poñen para que se estropeen. O caso é que a aspiradora está estropeada, que non se botas. Para mí non me iredes, que eu non fun, E ti por que andas como bufanda, payaso? Non tes calor? Bueno, un pouco sí, pero da igual, Pois quita, me estás dando calor a mí. No, deixa, non me apetece. Arre, carallo, mira, Pali, é logo que fai Spiderman esta temporada. Ai, onde está? Mira. Ali. Desgraciado, que tes aí, cacho chupo, mira para aí. Foi un accidente, mamá. Accidente aquí. Vicioso, sinvergüenza, luxurioso. Pasa para o teu cuarto. Degenerado. Ai, Monchi, diches o noso neno, se andas mozos, e temos un home na casa. Na educación sentimental do noso fillo, Elvira é a polimala, a que o mortifica para que non se bota ao vicio. Eu son o polibó, o que o anima para que se lance de cabezas á extremonía. Equilibrio perfecto, yin-yang.
Que pasa, campeón? Que tal, home? Queres que falemos do chupón do pescozo? Que papá, a ver, eu estaba frotándoa contra o sofá. Entón ela botouse me enriba como unha culebra. Quieto. Por favor. Se intimidades gardas para ti, un cabaleiro nunca conta os detalles. Non estades cabreados comigo? Como imos estar cabreados? Estamos orgullosos, home. É un orgullo para esta familia, por favor. Claro que sí, mira, aos teus anos tiña o pescozo que parecía un campo de minas, parecía Bosnia e Herzegovina. A ti tamén che pasou? Carallo, se me pasou. Home, claro, vacilaba cos amigos diante deles, moita envexa tiña lino, me home. Presumías por ter chupos no pescozo? Claro. É o que hai que facer, entendes? É un orgullo, é unha valentía. Mira, o chupón é a medalla dos supermachotes, dos homes virís como a min e como a ti. Papá, que ten que ver ter chupos no pescozo con ser un supermachote? Pero que merda lles aprenden na escola? Con tanto recorte en educación, ao final temos que ser os pais os que lles expliquemos todo. Carallo, Kevin, ese sí que é un chupón, era un Cristiano Ronaldo, padriño. Ver se ve que sabes facer gozar bien ás femias, Pero que femias, ni que femias. Venga, Kevin, non sei se es modestame que hai confianza. Dinos, como se chama esa máquina de succionar que che fixo iso, Home, Lino, a verdade é que ni me fixei, pero é destas xa clásica, estas que enchufas e poñes a chupar. Quieto aí, tranquilo, Pink Floyd, tranquilo. Non te poñas tan chulito. Déxame chule, home, unha vez que gozou a tope. Por que gozaste? Gozache a tope, verdade? Home, moito non, A verdade é que pensei que morría, Ti morte, dinos la Home, ás veces a primeira experiencia é algo traumática, non te digo que non. Pero para a seguinte seguro que o disfrutas máis, xa verás. Como que para a seguinte? Claro. Que non tiña pensado repetir, Como que non? Non será medio pajarito que dixo fe. Cala a boca, que dixo, home, que dixo? Este teño máis as chavalas que a nocilla. Non te metas moito, que estamos falando da sexualidade do teu fillo. E non, cosa, neno. Bástame a casa e colles o after sex e bótalo a este Capetrinas, correcto? E despois colle o coche e vas pa un polígono, como vai a mocedade toda. E ali veña a darlle. Xa, pero que coche se eu non teño coche? El coche, por lávalo o meu, toma. Toma esta. Pero que faz? Ahora lle deixa a chavas ao chaval que non ten carné. Pero que fai falta o carné para ter relacións amorosas? Veña, neno, vai. Lameiro, non che somos moi amigos de preocuparnos polo demais cando están enfermos ou cando teñen falta de cartos, non. Agora, cando hai que entremeterse na vida sexual dos demais, aí dámolo todo. Onde vas, Kevin? Vou ao cuarto de baño a botar after six para ir no coche ao polígono. Ai, o polígono, que romántico. Senta aquí, meu ranchiño, senta, ven. Senta aí, mira. Toma, leva uns cartiños para que invites á moza a unhas mirindas, A que moza? Ai, a que moza, Perillán. Non tens que disimular comigo, home. Xa sei que che berrei pola mañán, pero é para que teu pai non pense que te teño moi consentido, home. Mira, cando esteas no polígono, non pases dos chupóns, meu rei? E se por casualidade pasas, ti toma precaucións, Sí, non te preocupes, xa me falou papá, deixo. Ai, xa falou. Xa me dixo que cando estivera no coche que puxera o cinto e que mirara por os retrovisores. Non? Sí, esas son as precaucións que toma o teu pai, por iso estás ti no mundo. Eu fáloche de que poñas protección. Queres que poña casco no coche? Ai, Dios mío, estás igual de desinformado que nos meus tempos. Pero para que queres que poña casco? Sí? Hola, don Anselmo. Sí, está aquí conmigo. Pois mire, sí, precisamente estaba falando agora con el. Pero mire, se non lle importa, eu creo que vostede podería aconsellalo mellor que a min. Así como... Sí. Moi ben, pois xa lle mando agora mesmo, veña. Vaite á casa de don Anselmo, veña. A que, A que che dé os consellos que non che supo dar teu pai. Vou. Sorprendidos pola inesperada irrupción de don Anselmo? Pois non deberíades, Nun sitio como Alameiro, no que nunca pasa nada ou case nada, o primeiro chupón dun adolescente é un suceso, carallo. E claro, sendo así, quen máis, quen menos, quere meter os fuciños no asunto. Cheirar. A ver,
A ver. ¡Buah! ¡Os rumores serán certos! Menudo chupón, Kevin José! Iso é o que di todo o mundo, Estás feito todo un home, Oh, que barbaridade! E pensar que hai nada era só un mocoso. E agora, ata cheiras diferente! Bueno, iso é mellor é o aftershave que botei. Lacrán! Mire, fíxese, buscas deixou as chaves do coche. Ben feito. E miña nai doume 20 euros para tomar refrescos. Refrescos! E a quen vas seducir con refrescos? Agarda. Que? Toma, para ti. Que pon aquí, Kevin? Chaman... Champán francés. Champán francés, Kevin. Estilo, clase, nada de cama, catalán. En mañá quero ver outro chupón como este aquí. Ben gratis, ¡A la tigre! ¡A gozar la vida! ¡Veña, corre, caselas, bule! Ai, o tempo non perdoa. Volveu ás 4 da mañá. Esnafrou o coche de puscas contra unha cancela e vomitou por toda a casa do borracho que estaba. O que eu chamo a dolce vita, amigos. Deixame tarde ir falar con el. Que pasa, campeón? Agora non me molestes que estou ocupado, Pero que faz, criatura? Que faz? A ver, facendo un chupón. Non daba crédito. Seguro que don Anselmo me dá outra botella de champán cando me vexa este. Non me digas que faz ti os chupóns cun desatascador. Non, o outro non o fixen con un desatascador. Menos malo, algo era legítimo, feito por unha chavala, como ten que ser. Non, fixino ca aspiradora. Pero agora como está rota, pois nada, estou facendo con isto. E me lucho que funciona. Un farsante, un farsante. Pero onde se viu? Onde se viu facer os chupóns cun desatascador do váter? Tampouco hai que dramatizar, Moncho. Kevin está na idade de facerse chupóns para presumir. Todos pasamos por esa etapa. Falarás por ti, Eu na miña vida bombeei cun desatascador aquí no pescozo. Sácate de aí, Ai, non. Entón os chupóns que os facía a moza que non tiñas. Bueno, vale, sí, tampouco buscaron ganar. Pero non nos facía co desatascador do váter, Eu facíaos co bombín da bicicleta. Claro. Por eso che saían esos piquitos pequenos tan convincentes. Pois estaban prisa. Vaya par de tramposos, caracho. E ti que, payaso, ti que? Van a dicirte agora que os chupóns criminais cos que andabas cando eras novo non eran falsos. Veña. Os meus non eran falsos, Os meus eran todos naturais. Facían xos as mozas? As mozas non. Eu iba a Santa Comba, a marisquería, e daballe unhas pesetas ao camareiro e prestaba a emprega que tiña na pecera. Como se enganchaba aquela tipo. Claro, co tempo vas recollendo justo, e iso diceste, menos mal que papá cortou todo aquelo de raíz. Xa ele nos dicía, a donde que non ides ter un cura que vos case. Pero porque aquela relación non tiña futuro. Son errores de juventud. Agora máis que nunca, sei que o meu deber como pai é guiar a Kevin por esta difícil travesía polo deserto que é a adolescencia. Voulle levar o bombín. Vai a ser que se aficione ao desatascador, ou se cadra a algo peor. Lino di Lamieri. Esta María Teresa Campos é criminal. Moncho. Que Lino, que contas? Que queres que che conte, Moncho? Esta miseria de vida que levo. Esta rutina de carteiro que impide realizarme como ser humano. Puta xa miña, que pronta. Cago na naica pariu. Mira, para aquí non ganche a camisa nunha punta, mira, vai a furato lle fi. Ai, trae para aquí, home, trae para aquí, que che fago un zurcido. Ai. Non, que levas un costureiro no carriño. Son carteiro puscas e temos que estar preparados para calquer contingencia. Normal que non nos saibades, pero Lino é un costureiro Champions League. Non tardou nin 2 minutos en deixarlle a camisa como nova. Alá, aí tes. Mira pa aquí que traballo máis aquelado, nin se ve o zurcido. Estraguei a miña vida no servizo postal. Porque non seguiría o meu soño juvenil de ser modisto de alta costura. Digo eu, porque che tirábamos pedras por coser como as nenas. Esta barbarie de lameiro. Si chego a ter nacido en París,
Pero que, home, ainda podes perseguir o teu soño, Lino. Si, home, si, mira, retoma esa ilusión de cando eras mozo. Bótate de cabeza só deseño de moda. Non o vexo, Moncho, ti crees? Se cadras non estou na idade. Que si, home, que si, mira. Ti e máis lagullas sodes uña e carne. Parece tende que dar ese don á humanidade. Home, visto así, a verdade é que sería unha pena estragar tanto talento, non? Acababa de crear un monstro. Lino retomou o seu soño de ser modisto a lo loco, unha actividade frenética. E adiviñades quen luciu os seus primeiros deseños? Non sei, pois que sei, eu non é por nada, pero... Está ben que Lino che fixera unha prenda exclusiva para ti, pero... Ese estilo moito contigo non vai, Non sei que ten, a mí gustame, Parte de Lino que me dá un toque sensual e moderno que é o que espera dun camareiro como a min faxe un miten, entende? Hola. Que tens na cabeza, Lino, máis no pescozo? Complementos, Moncho. Estou a buscar un estilo persoal que me define, entendes? E podes respirar con eso que estás aí apretándoche na Jorge? Pois non, pero por iso botome aire co vano, entendes? A que me dá un look señorial, Look señorial. Pero se parece Mortadelo. Aquí tes, Moncho. Non pensarías que me iba a esquecer de ti, Arra carallo, Lino, non había máis debuxos para meterlle. Cazolo, temos tampado xusto, Moncho. De recargalo máis queríamos un efecto Rorbacui que xa non xa moito do meu concepto. Lino de Lamieri non é nada recargato. Carallo é Lino de Lambieri. Eu, Roberto Verino, Vittorio Luquino... Os grandes diseñadores sempre tendemos a levar o noso nome ao italiano e non podendo ser, polo menos, sacalo do parralleiro que nos puxeron en precio, Non quero nin pensar que tan vulgar debía de ser o nome legítimo de Adolfo Domínguez ou de Purificación Gardía. Así é todo, o marketing de poñer nome italiano e falar dun mesmo en terceira persoa funciona. Moncho, ladrón, non me dixeras tú. Este Blaise de Lino de Lamieri. Claro que sí, seguro que este abrigo seu tamén é. Evidente. E tiñas que ver a estaba divina co seu conxunto casual. Parecía unha colexiada. Cabronazo. É o máis polémico de todos os deseños. O que lle fixo a Carmucha, archi-inimiga de Elvira. Aquí a tendes, inmortalizada polo gran artista local Méndez. Eu quero un modelo como ese, así que xa estás chamando a Lino para que me veña a tomar as medidas, Elviriña, por favor, recapacítame. Vale que teña que andar eu así como un payaso, que parece Paco Colavera con esta chaqueta, pero ti ainda vas zafando de caer na tolemia de Lino. Non, dixo nada. Se Carmucha se viste de Lino de Lamieri, eu non vou ser menos, Nin eu. É un favor persoal, Elvira. Últimamente non teño tempo ni para respirar cos preparativos para o meu desfile da miña colección de outono-inverno. Ai, que ansia teño por vela, Lino. Ai, mira o que estou facendo a tua nai, Kevin. Cando remate con ela vai parecer a victoria de Samotracia. Victoria de Samotracia que é? Unha da chupan? Como dos nervios este medo, Elvira. Cala a boca, deixa traballar a Lino. Oiche, Lino, cando remates ca miña nai, podíasme fazer a min un traxe, A min gustaríame así un todo cheo de cremalleras e con dibuxos de motos. Non podo! Non podo! Lino de Lamieri non traballa así! Mira o que fixeches. Vai a facer unha tila, Lino. Veña, pavila. Claro. Agora recordo porque cando éramos pequenos pasábamos todo o día tirándolle pedras a Lino. Non era porque estivese todo o día cosendo como as mulleres, non. É que era insoportable. Non había Dios que aguantara cando non lle saían os pespuntes como el quería. Era penal. Mira, aí levate. Casi é. Toma, aquí tens a tila. Non me dixades que non é para esfogalo, para esmajalo a pedradas. E a cousa non fixo máis que empeorar ata o día da presentación da colección Outono e Inverno. E a que máis sufriu eso foi a súa musa, a criatura máis sensual e encantadora de Lameiro, Ramona Comaneci, a encargada de pechar o desfile lucindo o traxe de noiva.
Ramona, estás preciosa, Se non che ven o noivo, caso eu contigo. Eres muy amable, Puskas, de verdade. Pero ti que faz aquí, Pandorca? Tomando un viño con gaseosa. Pero non che dixen que non saíras do backstage, imbécil. Que falas así a rapaza, home, por favor, que non é para tanto. Que non é para tanto, Moncho, que non é para tanto. Todo o mundo da moda galega está aquí, entendes? Mira, Sonia de Jerónimo, a reiña do traxe de baño. Toca, Fedilla, toca! O rei do tocado! Hola. Charlie Lamprea! Por unha boda, por que me faz isto a mí? Por que me faz isto? E ti que faz vestida de feirón? Que vou facer? Como non me remataches o teu deseño, tiven que poñer o traxe da boda da miña prima Marucci. Fora daqui! Vai forca! A defesio! A cortalo! Fora daqui! Fora daqui! Lino. Sí. No! Se che ven, Elvira, merecío. Home, claro, andaba piando por elas. E aí rematou o desfile. O desfile e tamén a carreira de deseñador de lino. Deixáis. Agora xa sei por que non seguín a miña vocación de modisto cando era novo. Porque me falta o temple de aceiro que se precisa para soportar tanta presión. Normal. E digoche unha cousa. Eu, habendo feirón, non lle vexo futuro en ningunha carallada esa do prete ao portero. Falache ben, Puskas, claro que sí. Tens que volver ao de sempre, Lino. Carteiro e punto. Non, a verdade é que estou moito mellor facendo reparto postal. Pois ala, a mamala, esquezamos esta peripecia da moda e pon os viños, Puskas. Lino, creo que atopei o meu estilo. Mata de camión. Papá macho, pero que lle pasou a este? A ver, escoita, nene, igual é que o teu look é un pouco de modé. Que non está pasado de moda. Igual trouxo os recordos do pasado que non quere recuperar, entendes? Outras creacións súas, cousas de artistas.